Boa tarde, estamos a 24 de febreiro de 2017 aquí na Praza de Talorrío en Soutomaior, onde vai dar lugar o Entroido Infantil. Si, xa estamos no Entroido, outro ano máis. Como pasa o tempo, eh? Pois nada, imos adentrarnos, aínda está comezando, a xente está empezando a chegar, pero isto promete de verdade, así que veña, acompañádeme. Tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura. Hay que vivirla. Todo aquel que piensa que está solo y que está mal, tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo. Hola, que tal? Hola. Que estades facendo aquí? Que tanta xente, tanto disfraz? Estamos pasando unhas probas para ser piratas. Ah, vale, o sea, que hai que pasar unha serie de probas. Así consigues ser un pirata. Ah, maravilloso. E bueno, dinos máis ou menos en que consisten as probas. Pois teñen que izar a vela primeiro, logo teñen que pasar pola pasarela e logo teñen que aprender a coser unha vela pirata. Logo teñen que tirar comida aos tiburóns e despois excavan aí nese areneiro e consiguen unha chave. Vale, como un ciclo superior. Un ciclo superior de pirata. Ah, sí, unha FP de pirata. Ah, unha FP de pirata. Ah, hola, hola, hola. Que tal? Que estamos facendo por aquí? Estamos a facer uns gorros locos. Ah, gorros locos. Sí, de carnaval. Ah, pero en que consiste? Que se fan dende cero ou é un? Claro, temos as cartulinas para que eles coloreen, lle peguen os gomets, temos pompóns, temos lá, temos un montón de cousas para que elas decoren como queiran e despois facemos o gorriño e xa están listos para disfrutar. Un cono, non? Sí, así tal cual. Facemos un cono destes e eles xa teñen o seu atuendo carnavalesco. Que bonito. Para que idades está así recomendada esta actividade? Pois a partir de 3 anos, máis ou menos. Hola, hola. Como estades? Moi ben, Que estades facendo? unos gorros. Oh, uns gorros. Pero que estades pintando os gorros e todo? Sí, E que vades dibuixar? A ver. voy a dibujarme a mí. Vas a dibuixar a ti? Que guai para ter un gorro contigo. E ti que vas dibuixar? Ya estáis dibujando unas patatas. Unha espada? Oh. A ver, aquí hai unha cola importante. Que haberá aquí? A ver, hola. Hola, Que estades esperando aquí tanta xente? Yo quiero un globo. Globos de globoflexia. Sí. Ah, e xa sabes de que forma queres? Sí, quiero un corazón y un bolso. Pero un bolso ten que ser difícil de facer, ¿no? Sí, mira, se coge un bolso, se coge el coso este largo y se coge uno de los gordos y se une. Ah, vale, como si fora bolso coa Sí. asa. Que ben, que ben. Pero bueno, ademais do bolso e o corazón, nada máis, ¿no? No, Xa está ben. me lo estoy pasando bien. Sí? Sí. Vale, moi ben, de que vas disfrazada? Yo, de nada, solo tengo esto de Minnie. De Minnie. Bueno, pues non vas disfrazada de Minnie. Sí. Vale, pues nada, pasalo moi ben, vale? Va, chao. Gracias. Un pouco de estrés aquí, ¿no? Bueno, hay un poco de cola. Hai un pouco de cola, esto agobia Bien, un pouco. bien. Nada, si non mandamos a alguén que veña aquí a botar unha man. Que va, yo puedo sola. Sí, no, claro. Que é o que máis che piden para facer? Pues la flor y la espada. La espada, sobre todo, al tener la gincana de pirata. E cantas formas diferentes sabes facerlles aquí aos nenos e as nenas? Hoy tenemos cuatro. Catro, para escoller. Claro, Ah, porque si estupendo. no. Vale. Moi ben, pois nada, deixámoste que estás aí con un montón de traballo, eh? Que estamos a día festivo, pero. Para mí no es festivo. Exacto. Hola, que tal? Hola. Como estades? Ai, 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 ai. Ai, que veñen aquí. Nada, que non son de inspección ni nada, nin de Hacienda, va. Vale, perfecto, mejor. Que tal, como estades? Muy bien, Empezando, non? sí. Acabamos de empezar a dar, pero ya vienen un montón de niños. Sí, no? O pintacara sempre está moi Sempre solicitado, triunfa, eh? sempre triunfa. E que diseños tendes pa hoxe para os nenos e as nenas? Una mariposa, la patrulla canina que está súper de moda y pirata por la fiesta pirata que tenemos aquí. Pola temática. Claro. E por agora cal é o que máis che piden? Pues el de la patrulla canina. Sí, no? Sí. Todo aquel que piense que la vida es desigual, tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal, tiene que saber que. Hola, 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 hola. Ah, estabas aí, mirácheme polo rabillo, eh. Sí. Que tal? Muy bien. Sí, disfrazados como ten que ser, eh. Claro. Home, non só os pequenos. Nada, nada. Unha festa para todos. Sí. Que vades a polos globos? Sí, espada azul. Así que era unha espada, non? Sí. Como estades vivindo este entroido este ano? Muy bien. A verdad Primer año que que se disfraza bien. o tempo axuda, eh? Sí, Sodes de mucho. aquí, de Sotomayor? Sí, de aquí. De aquí de por aquí, vamos. Sí, de aquí. O sea, que baixastes do portal. Perfecto, al lado de casa. E o tempo tamén axuda. Genial. Moi ben, todos os anos vindes ao entroido, me imagino. Vivimos aquí. Hola. Que tal? Ah, non queredes falar pa tele? Sí. De que vades disfrazadas? A ver. Yo de mayorete. De mayorete, iso que significa? Una animadora. Ah, que vas animando a xente. Sí. Que guai, ese pau para que? Pues para hacer acrobacias con él. Que guai, o sea, que lánzalo polo aire. Que guai, e sabes facer algunha? Sí. A ver, veña, fainos unha acrobacia. Ole, bravo! E ti de que vas disfrazada? De Supergirl. De Supergirl. Eso que é? Es una super chica. Ah, o sea, que tes superpoderes. E que superpoderes tes? A ver. Puedo volar. Pues voar. Y rescato a la gente. Ah, e correr rapidísimo, a mellor, ¿no? Sí? Correr rapidísimo. Sí. Botamos unha carreira. Sí, ata ali, vale? Botamos unha carreira ali correndo. No. Vale, pues non pasa nada. Vou eu, vale? Preparados? Listos? Xa!